Bueno, pues sin más demora, el siguiente ponente, que es Francisco Caamaño, se licenció y se doctoró en Derecho por esta universidad, por la Universidad de Santiago de Compostela. Estuvo letrado del Tribunal Constitucional durante 8 años y después sacó la cátedra de Derecho Constitucional en la Universidad de Valencia, pero actualmente es diputado en el Congreso por el Partido Socialista en el Parlamento de Galicia, pero no está aquí solo por todas estas cosas, sino por una muy principal, porque Francisco Caamaño estuvo en la elaboración de la Ley de la Memoria Histórica y tuvo un protagonismo especial en el proceso que dio luz a esta ley. Y pues bueno, todos estamos muy ansiosos de conocer muchos detalles de por qué salió esa ley. Le agradezco que esté aquí y vamos a escucharle. Pois moitísimas gracias, bons días a todas e a todos. E eu, primeiro, que quero agradecer ao Consello da Cultura Galega e a este seminario facer memoria da Lei da Memoria. Creo que vou, porque hai unha lei, en efecto, había unha política pública en marcha que iba dende os arquivos hasta as instruccións que afectaban os rexistros públicos, sobre todo a efectos de nacionalidade dos españoles no exterior, que fixe un gran esforzo en moitísimos ámbitos e que de repente parece que xa non existe. Eu hoxe mesmo, como consecuencia deste seminario, entrei na página web do Ministerio de Xustiza e hasta as novedades foron as que eu deixei colgadas cando deixei de ser ministro. Hai como unha fotografía fixa no tempo. Hai un cambio de goberno, un cambio das Españas, e de súpito a Lei da Memoria quedou novamente conxelada no tempo. E é bo, por eso, saber que esas cousas existen, e pregúntome tamén onde, dende aqueles sectores da esquerda, que tanta causa facían do tema da memoria, da reestructuración do pasado, de tantas asociacións que andaban pola España do 2006, 7, 5, 4, movementos de todo tipo, onde están agora? É unha boa proba do que fan as axendas políticas cando alguén quere poñer un tema no centro da acción política dun país. A Lei da Memoria Histórica nace no Executivo porque o Legislativo e, en particular, o Partido Socialista tamén ten as súas grandes dúbidas acerca de por que volver a falar do pasado. E é un empeño, polo tanto, dun presidente de goberno. E hai que dicilo así. Dun presidente do goberno que o tiña anunciado nun programa electoral e que, entre outras cousas, decidiu cumplilo. E por eso estuvo dende o primeiro día na súa axenda. A primeira lei, tal como prometeu, foi a de violencia de xénero. Por certo, eu non diferencio en España entre violencia de xénero e doméstica. A partir desa lei só hai unha, a de xénero. A segunda foron outras importantes nese proceso de transformación e unha das pendentes, a que case máis nos custou levar a cabo dentro da propia organización política que sustentaba o goberno e das forzas políticas dun goberno en minoría, quero lembralo agora, que, polo tanto, necesitaba contar sempre con outras forzas políticas, foi artellar, amañar as estruturas básicas mínimas para facer unha lei da memoria que, como aquí ben se ten dito, non pretende reconstruir o día de onte. Non pretende crear unha memoria oficial frente a outras memorias e insiste permanentemente dende a primeira liña da súa exposición de motivos hasta o último precepto, senón facer o que noutros países xa ten acontecido, que é vivir o pasado como pasado e saber aproveitar dese pasado o mellor para non volver a cometer os mesmos erros no presente. Para reconciliar a moitas persoas ca súa propia intimidade familiar, xa non digo persoal, e algúns datos darei despois de cartas que non vou ler aquí porque son persoais, que as dirixían ao ministro de Xustiza, pero podían dirixilas a calquer outro que estivese nese momento en goberno, no goberno de centos de persoas agradecidas, firmadas a man, en nome del, da súa familia, polos resultados da aplicación e das políticas públicas levadas a cabo despois desta lei. Para moita xente saber onde estaba enterrado o seu pai,
o seu avó. Poder saber ou dicirlle aos seus netos que o seu pai non era un violador, nin un asasino, senón que morreu sen un xuízo xusto nunha cuneta e que non lle fixera caso o que di o rexistro civil, que eso era falso. Era algo moi importante. E non era para contarlle o resto de España, nin era para reescribir a historia, nin para darlle voltas, era para poder enseñarlle ao seu neto. Mira, o teu avó non era un asasino, como di este papel. Nin morreu de infarto nunha cadea, como di este outro. Nin escapou dun campo de presos, tropezou e morreu. Non, todo isto é falso. A realidade foi esta outra. E só yo quere explicar, dentro da súa intimidade familiar, a súa familia. Deso é do que se trataba esta lei. Pero era ben difícil de explicar nos anos 2006-2007. Tiñamos tres grandes problemas. Primeiro, unha evaluación mínimamente razoable de que tiñamos feito realmente dende a transición ante ese momento. Parte dos informes desa comisión, que despois se levaron ao Parlamento, ten que ver con eso. E podemos comprobar algo que é importante decirlo, que en sucesivas reformas e ao longo de todos eses anos, os diversos gobernos, as diversas administracións, si fixeran moitísimas máis cousas das que tiñamos a percepción de que se fixera. Non foi só a lei da amnistía. Non, houbo indemnizacións para as persoas que estiveron presas como consecuencia da guerra e da dictadura. Houbo indemnizacións para persoas non só que falleceron, polo tanto para as súas familias, senón tamén por lesións, enfermedades crónicas, etc., etc. Houbo recoñecemento a funcionarios da República expulsados que perderon as súas prazas como servidores públicos e que progresivamente por diversas vías e órdenes ministeriales sucesivas, nunca con letra grande, senón pequenas, para o corpo de administradores de tal, quen tivera a condición de ou desempeñarse o posto nos anos tal, poderá ter a xubilación, porque moitos deles, como se houbera sido, e se lle completou. Estas cousas sí existiron. Moitas máis, insisto, das que, ao menos eu persoalmente, pensaba, cando tiven que poñerme, nese momento eu era o secretario de Estado con relacións coas Cortes, por tanto, o que tiña que xestionar esta lei ante o Parlamento e elaborala no Executivo, como digo, foi unha lei moi presidencial, polo tanto, dúas persoas particularmente nos encargamos de levala, o director do gabinete do presidente e eu mesmo, que estaba ao servicio da vicepresidenta primeira do goberno e ocupaba esa secretaría de Estado. Pero os problemas, curiosamente, cos que nos atopamos, a máis de facer ese seguimento, foi máis que con resistencia, cunha apatía, neste caso do Ministerio de Defensa, respecto precisamente aos arquivos. Pero onde estaba toda esta información? E a grande sorpresa que xa se ten dito que había é moitísima. Non estaba destruída, existía. Había que facela accesible, poñela en marcha, e algunhas desas cousas falaremos despois, pero había moito. E cando intentamos centralizar isto, alguén se acordaron dos papeles de Salamanca? Vamos vos. As que tal temos levado, polos dichosos papeles de Salamanca. E cos cataláns levan os papeles de Salamanca. Pero se son decisións adoptadas pola Generalitat de Cataluña o que están a levar. Que os pode consultar en Salamanca ou en Barcelona, donde ademais en Salamanca queda copia digitalizada de todo o que se lle vai dar. Polo tanto, como centro de estudo, de investigación, de achega, a quen quera coñecer pode telo. O mesmo nos pasou cos papeles que se iban para Bilbao. Este hubo menos follón, por algunha razón distinta. Pero tamén tivemos os frentes de resistencia. Polo tanto, nós que estábamos a xuntar a información, tiñamos unha forza que o que pretendía era, por unha banda, disgregar reclamacións de diverso tipo e, a vez, por outro lado, criticar ese tipo de procesos. Eso é bo recordalo ahora, porque parece que pasou fai moito tempo e foi prácticamente fai 4 días. Pero habría outro grande problema, e eu quero, despois contarei unha anécdota persoal, destas que nunca se contan, pero eu vou facer para que quede algo, negarei no habela dito despois aquí, que ten que ver cun artigo en particular desta lei da memoria. Pero tiñamos tres grandes frentes, por decir así, políticos. Por unha parte, convencer a noso propio partido, ou convencer ao Partido Socialista, de que non queríamos reabrir ningún pasado.
senón precisamente que o pasado fose pasado e podese amosar cousas para o presente. Que queríamos non cambiar a historia, senón reconfortar a algunhas persoas que teñen dereito na súa intimidade a estar informados sobre que lle pasou aos seus. E esas son as dúas grandes pautas ou tres da lei. E é certo que había precedentes mesmo do goberno Aznar, pero o Partido Popular sabía perfectamente unha cousa, que as proposicións non de lei se aproban e ese día morreron. E que as leis existen, e de vez en cando, alo menos, hai que cumplilas. E iso é ben distinto. Polo tanto, todo o seu cariño a decir cousas para condenar a dictadura, etc., acabou o día que se lle dixo queremos facer unha lei que vincula a todos, os cidadáns e os poderes públicos, a un goberno dun color e a un goberno de outro color, salvo que vostede a queira cambiar. A aptitude foi, a partir dese día, completamente distinta e a resistencia basta chegar ás hemerotecas respecto desa lei. Había, ademais, un factor engadido, que é máis táctico, pero que é importante. Gran parte dos grupos políticos, CIU, PNV, iban, ou era previsible, do mesmo Partido Socialista en parte, a UGT e algúns outros sindicatos, utilizar novamente a lei da memoria para compensar daños de naturaleza patrimonial. De todos é coñecida, poño por caso, hai outras, a reivindicación do PNV da sede da onde está a Agricultura Cultural en París de España, que efectivamente no ano 37 foi comprada polo PNV e que hoxe está utilizada frente ao Instituto Cervantes por o goberno de España despois da guerra, claro. Eso sabíamos que iba a estar arriba da mesa. Sabíamos que iba a estar arriba da mesa montóns de sedes que foron incautadas, teóricamente a particulares, pero que foran postas polos partidos políticos e polos sindicatos en man de privados precisamente para protexer o seu patrimonio da dureza do réxime que acababa de gañar e que lle expropiaba absolutamente todo. E que foran postos en mans de particulares e que había problemas de proba para acreditar xa no seu día que aquel era a casa do pobo, porque, claro, estaba a nombre de don fulaniño X. E deso sabíamos que íbamos a ter tamén riba da mesa. E tamén sabíamos que o Partido Popular non iba a ter nada desto riba da mesa. E que iso iba a producir xa un problema crítico principal desta lei, que era a crítica de os outros partidos fan isto para obter cartos do pasado. Iso estivo no debate. O único que non quere nada do pasado son eu, que só penso no futuro. Claro, é que eles xa quitaron todo no pasado, se é que se identifican co outro lado, e se non, haber tido pasado, se son da Constitución cara adiante. Ese debate tamén se iba a dar. E outro debate máis profundo que ten que ver algo con esta capacidade de amnistía e de perdón ou de olvido da transición española e o esforzo. Eu creo que nese momento de transición pesou moitísimo a mentalidade do catolicismo despois duro do franquismo no momento da transición. O peso estrutural do concepto de perdón do catolicismo, do olvido do que pasou no pasado, foi moi importante para explicar tamén a transición española e as súas peculiaridades, que non se dan noutro lugar. Esa falsa idea do pasado xa está, xa nos confesamos e xa noutro mundo nos redimiremos, pesou moitísimo na estrutura social española. Moitísimo. E este foi outro dos grandes temas. O outro frente, que había que tratar con certa delicadeza. Efectivamente, os movimentos en Argentina, en Centroamérica, estaban falando de comisións da verdade e un certo sector de opinión pública, tamén de xuíces activos nestas causas en España, nos últimos, sobre todo a partir do 2002, 2003, collen certo impacto nos medios. A lei de punto final argentina non fixo ningún favor, fai unha equiparación ca lei da amnistía española, a presencia de algunhas ONGs en órganos de dereitos humanos, etc., presionan tamén sobre esta falta de coñecemento, de transparencia do acaecido en España. Sabíamos que íbamos a ter unha presión moi difícil, que é a presión, vamos a chamar así, dos xuristas, donde, como se dixe aquí tamén antes por Lourenzo, moi ben explicado, parece que pasou do executivo ao legislativo, do legislativo ao judicial, e aquí algo pasa. Algo ocurre. Efectivamente, sabíamos que eso iba a ser outro dos frentes delicados.
E o último, o medo a abrir a caixa de Pandora. Sempre o hai por parte dunha administración pública. Cantos milleiros de reclamacións imos a ter se abrimos o pasado? A cantos vamos ter que indemnizar se se presentan reclamacións? Este tipo de preguntas tamén son importantes facelas. Cantos funcionarios imos ter que dedicar para mover todo isto anulando xuicios, etcétera, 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 despois de tantísimo tempo? Eso tamén pesou. E a todo iso, esta lei, a lei da memoria histórica, pretende brevemente, e despois de moitas reflexións e moitos debates, ir dándolle resposta. Comenzo polo frente xurídico porque fui dos máis criticados dende a esquerda nos procesos de negociación que tivemos previos antes de aprobar no Consello de Ministros o proxecto de lei. Efectivamente, había un sector, sobre todo nese momento era Iniciativa per Catalunya, que tiña un papel moi relevante, tiña unha influencia de dous xuristas coñecidos. Un era Carlos Villarejo, que fora fiscal anticorrupción, que traballou moitísimo nestes temas, tanto en España como fora de España, e outro é un ex-magistrado emérito do Tribunal Supremo, que agora ademais salen bastantes tertulias, Martín Pallín. Os homens tiñan certa influencia sobre estes colectivos máis a esquerda que pensaban que había que ir a un proceso de revisión judicial e que, por tanto, as sentenzas dictadas no seu día só poden ser anuladas por un xuiz nun proceso posterior. Eu opúxenme, así o teño que decir, dende o primeiro momento. E pasei moitas horas falando con eles desto, intentándolle explicar por que xurídicamente as dimensións eran completamente distintas. A fórmula que eles plantexaban era un proceso de revisión de asuntos sabidos no pasado. Para que haxa un proceso de revisión, ten que haber feitos novos. O feito novo sería que aparecen novos elementos que permiten a revisión do pasado. Pero é unha reproducción do xuizo. E non ten sentido reproducir xuicios cando na meirande parte das veces non hai xuiz, nin procedemento. Morreron nunha cuneta. Foron mortos sin autorización xudicial de ningún tipo. Por lo tanto, é que non hai sentencia. Desgraciadamente, hubo persoas encadenadas, presas, sin sentencia xudicial de ningún tipo. Colléronos e leváronos. Para eses non sirve o proceso de revisión xudicial. Foi a primeira explicación que lles pretendín dar. Segunda, a revisión xudicial supón que temos que reproducir o proceso e, polo tanto, aportar novas probas. Isto non é a Argentina, que a súa lei de punto final, nin son os cambios frente ás dictaduras inmediatas. É que van moitísimos anos. Estamos a falar dos netos, nen sequera dos fillos, non temos unha memoria directa, testifical que aportar nos procesos de revisión, co cual é moi fácil que o Tribunal Supremo, non porque sexa de dereita, senón aplicando o dereito, teñamos efecto que non revisa prácticamente ninguna. E para iso imos asumir todo este coste e todo este traballo. Tivemos aí as nosas discusións, pero curiosamente os xuristas acabamos algunhas veces, a lo menos os que tendemos a esquerda, ou entre xuristas de esquerdas, chegando a un acordo. E foi ben curioso. Está nun punto da lei da memoria histórica, que casi ninguén lee porque é absurdo, pero esa foi a cesión que lles tiven que facer, digamos, nesta negociación entre xuristas, para que admitiran a fórmula que leva despois a lei, que é a declaración de ilegitimidade, que é única probablemente, pero que por eso quero pararme un pouco e explicar cal é a diferencia e por que aí, por primeira vez na historia de España, declaramos que algo non é que sexa ilegal. Non decimos que os xuicios fosen nulos, decimos algo moitísimo máis grave, que foi o que me costou explicarlle á esquerda, que tiñan esta visión xudicial debido a que seus frontes de influencia intelectual, neste caso, viñan do mundo da xustiza, directamente. Fiscal, un xuiz, algún outro, Garzón, decir, da estructura de pensamento propia do Poder Xudicial. Decirlle que é moito máis duro que o legislador diga expresamente nunha lei que algo é ilexítimo que non que algo é nulo. Porque algo pode ser nulo porque hubo un vicio de procedimento, pero se é ilexítimo é absolutamente inexistente para de raíz e nunca debeu de existir. É algo completamente distinto. É algo acordado contra o sistema de valores vixente nunha comunidade política. Iso é o que dá a ilegitimidade. Son valores alleos, introducidos a forza. É dicir, son valores dun golpe de Estado,
decisións golpistas metido ni un sistema que si era lexítimo. E todo eso é ilexítimo. E esa sanción dita nun artigo dunha lei é moito máis potente que calquer sentencia declarando a nulidade concreta dunha sola sentencia. Moitísimo máis poderosa e anula non só as sentencias, senón as sancións administrativas, as órdenes de ingreso en prisión, etc., vinculadas. De aí as cautelas da lei, a guerra civil, a dictadura, e que violasen, e isto é moi importante dicilo, algúns dos dereitos que son comuns hoxe á democracia española e que o eran tamén a Constitución e a cultura republicana do 31. Porque hai de todo. Hai que reparar a memoria dos dun lado, pero tamén hubo excesos do outro. E tamén os do outro lado hubo sacerdotes e monxas mortas na guerra civil por ser religiosas. É así, temos os datos, non tanto como en algún tempo nos quixeron dicir, pero é. Persoas que por ser de algún partido moi conservador ou por estar na falange, pero que ideolóxicamente estaban, pero que non tiñan feito ningún acto de violencia sobre os demais, pagaron esas consecuencias. Eso tamén existe. E eso, se queremos que o pasado sexa pasado, tamén debemos poder atendelo. Ese foi o segundo elemento que hubo que combatir. Bueno, o prezo que hubo que pagar por esta discusión é unha disposición, vou entrar, supoño que funcionará ben a páxina do Ministerio, na lei, ao final de todo, unha disposición ben curiosa, porque é destas, eu creo que é unha disposición derogatoria. Aquí está, habilitación para o desarrollo, que, como vedes, fai o seguinte. Por eso é unha cousa ben. En consecuencia con lo establecido en el punto 3 de la disposición derogatoria de la Constitución, por tanto, aunque sabemos que xa está todo derogado, por si acaso, vamos a declarar expresamente derogados o bando de guerra do 28 de xullo de 36, da Junta de Defensa Nacional, bum, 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 toda a legislación. Quedaron tranquilos. E podemos chegar por esa vía a unha especie de acordo cas forzas políticas de esquerdas que necesitábamos, Esquerra Republicana, Iniciativa per Cataluña, sobre todo, Izquierda Unida, para poder ir traballando e chegar a un acordo neste punto, para eles fundamental e importantísimo da lei. Isto supón que a declaración de ilegitimidade, creo que só en Hungría fixeron o mesmo, non sei con que proceso mental chegaron, pero púdeno comprobar con posterioridade, supón que non é necesario recurrir ningunha sentencia dictada por un Consello de Guerra ou por outro tribunal sempre que viole dereitos fundamentales, para decirlo, porque automáticamente é nulo por mandato legal. Non o ten que decir un xuiz. Xa o di o Parlamento Español, os representantes dos cidadáns de España nunha lei. Por iso é moi forte o que se di aí. Pero foi moi difícil de explicar á opinión pública e de transmitir. Porque había esa visión judicial das cousas que decían, non, hubo condenas, os xuíces temos que ser os reparadores. Por que non o Parlamento pode ser reparador do pasado? Por que só os xuíces? Ese é un dos debates que estaba nesta lei. É certo que en Alemania foron os xuíces, a Alemania, sobre todo despois do proceso de unificación. Eles foron a un proceso de revisión judicial de casi todo, moi automático, con causas moi tasadas. Cando estudas con máis detenimento, veis que tamén o legislador mediou moitísimo e o que fixo foi facer casi sentenzas automáticas por parte do sistema de xustiza alemán. Pero, en todo caso, eles seguiron un criterio. Nos creíamos que este era perfectamente posible e que nos facilitaba moitísimas cousas. O segundo gran frente que está aquí era como artellar un mecanismo na lei que nos permitise, debido a esta reparación sucesiva no tempo e por parroquias, para entendernos, restablecer unha certa igualdade ou non discriminación no sistema. Como non hubo un momento histórico de reparación a estas persoas que padeceron esta violación de dereitos, de reposición dos dereitos como consecuencia da guerra e da dictadura, como facer que, polo tanto, ese decalaxe temporal de tantos anos, tapar gretas e, sobre todo, equilibrar. Por iso, como vedes, na lei hai moitos puntos para colectivos particulares que fomos detectando. Había xubilacións dadas por a UCD para compensar persoas afectadas, corpos de funcionarios, tal, na guerra, que, sin embargo, faltaba algún corpo, pasou o tempo e nos habíamos esquecido deles, e as viudas
non o tiñan, ou tiñan unha pensión compensatoria moi inferior nese lado que outro. Isto nos levou a outro problema da España autonómica, que tiñamos comunidades autónomas moi activas nos temas da memoria, que habían dado pola súa conta, co seu presuposto de indemnizacións, mentre outras non habían feito. Tiñamos un problema, ademais, de declaracións da renda, porque algúns sí llas deron, pero tiñan que declarar parte da indemnización que lles acababan de dar. En fin, fomos vendo moito traballo de pequenas cousas que había que ir engarzando e despois ser quen de darlle unha forma xurídica que non o permitira xestionar. E o outro gran tema era o da nacionalidade e o do exilio, que é o que nos une hoxe neste seminario. Despois, se salen outros, falamos deles, que me parece tamén moi interesante. Antes, esa breve e pequena confidencia. Un dos artículos máis curiosos desta lei é o artigo 16, vou buscalo, que é o que, como sabedes, ten que ver co Valle dos Caídos. Esta era unha bomba de reloxería na negociación desta lei. Era unha verdadeira bomba de reloxería, casi todo pasaba por colgamuros. Tremendo esta peza. Querías falar co Partido Popular, tiñas problemas. Querías falar cos benedictinos, tiñas problemas. Querías falar ca esquerda, tiñas problemas. Que falábamos, agora vou contar a anécdota, con casi todo o mundo e tiñamos problemas. De feito, mandamos a un grupo, a un equipo forense que nos dixese como estaba realmente o Valle dos Caídos para poder tomar algúns tipos de decisión, e a parte do ministro de Xustiza, algún outro membro do seu equipo foi querellado por profanar un cementerio. E tivemos unha querella criminal por mandar a un equipo a investigar algo que leva todo o tempo que leva, afortunadamente arquivada. Pero así a xogan algúns, só por un informe técnico para saber como estaban as cousas naquel lugar. Por certo, interesantísimo todo o que rodea esta peza en términos de cultura política e de historiografía. Claro, as anécdotas son moitas, podía estar aquí contando moitísimas. Por exemplo, desde persoas que están ali escritas na relación, que chegaron vivas a decirle a algún bedel que estaba no sitio: oiga, eu estou aquí e son eu, está mal. Eu estou en Vigo, deso, hasta fotografías coas caixas nas que se transportaba de distintos lugares de España os cadáveres atopados para levar ao Val dos Caídos, a este lugar, donde a xente tiña as fotos de como saían as caixas do seu lugar, e, polo tanto, pedía que buscásemos esas caixas e os devolvéramos ao seu lugar. As caixas non eran de cartón, pero casi. Aos 2 días ou 3 anos non hai caixas, porque os procesos son os que son. Cando intentamos identificar algunha, como claro, os que morrían nas paredes dos cementerios de España fusilados, había memoria de o primeiro era fulanito, o terceiro era tal, o cuarto era tal, pero colléronos 10 anos, algúns nos anos 50, pouco antes algún outro, pero a partir dos anos 50 foron a buscalos para levar para o Valle dos Caídos. O orden de identificación, se era o terceiro, se era o cuarto, non viñan por separado, viñan xuntos, en caixas entre 11 e 18 persoas, según o tipo de camión que se mandase vir. Estas son as cousas que, cando un traballa nesto, comprende e valora con verdadeiro horror. Pero é a nosa historia, e hai que afrontala como tal. Todo iso, témolo aínda que arranxar. Fixemos unha comisión con historiadores, con tal, fixo o seu traballo. Non supe máis dele, como cidadán español xa. Non sei que pasou con todo o traballo feito por esa comisión. Ben, a anécdota que vos quero contar antes de entrar no tema da memoria, da nacionalidade e do exilio, que tamén ten o seu aquel, é o artigo 16, busco moi rapidamente, que di o seguinte. 1. El Valle de los Caídos se regirá estrictamente por las normas aplicables con carácter general a los lugares de culto y a los cementerios públicos. Interésame ese primer párrafo. Eu tiña unha orden expresa de manter eso como poidese e que non mo tocaran na fase de negociación parlamentaria xa do proxecto de lei. Reuníme cos portavoces dos grupos parlamentarios e sentámonos. Costoulle moito tragalo, chegamos prácticamente a un acordo e no último segundo Ercoreca, que era o portavoz do PNV, dime o seguinte: home, a min que diga lugar de culto, estando ali Franco e José Antonio enterrado, faiseme moi duro.
Culto de que? E eu mirei para ele, xa estábamos levantando a reunión e dixo, pois tamén ten razón. Non poderemos poñer isto de outro xeito. E puxemos algo así como con carácter general nos cementerios públicos. Sacamos lugar de culto. Isto serían as 10:30 da noite, 11 da noite, quedamos neso, marchei para casa e ás 3:30 da mañán sono o teléfono. Era a vicepresidenta primeira do goberno dicíndome que había negociado ou acababa de pechar no Congreso. E dixen, nada, está todo ben, mañá se che den conta, non vexo que haya nada, alguén te está alarmando demais. É que teño unha chamada moi alarmante da Casa Real, digo, pois non sei, que problema podo ter? Teño outras chamadas moi alarmantes de outros moitos centros, antes se chamaban poderes fácticos, non? De España. E dixe, pois que eu sepa, empecé a mirar, es lo del Valle e tal. Mira, o único que quedamos é quitar isto de lugares de culto. Hai que volver a poñelo, como sexa. Mañán os estás convocando a primeira hora, hai que volver a poñelo. E dixe, bueno, pois sí que ahora que cheguei a un acordo co que me costou días de traballo para apañar isto, que se había que poñer, porque había propostas de todo tipo, quero volver a recordar, facer un memorial, dende casi derribalo, hasta cambiálo totalmente, sacar os benedictinos do sitio, as tumbas, por suposto, de Franco do lugar. Bueno, unha vez que vas cosendo todo, e só en 2 palabras, encontreime con ese problema. Chamei aos portavoces dos grupos parlamentarios moi preocupado ao longo de toda a mañán para decirles que tiñamos que volver a ver porque eu non podía aceptar isto. Collín, chamén o primeiro, que foi Ercoreca, Cediño, e dixen, oye, Josu, pásame isto. E dime, non te preocupes, pon lugar de culto. Que xa me chamaron os jesuítas de Javier. Xa me chamaron os jesuítas de Javier, por mí non hai problema. E eu, coño, vai ben isto. Chamei a Converxencia e Unión. O abade Montserrat tiña feito o seu traballo perfectamente. Non temos ningún problema. Dixo, vamos ben. Vou a ter un problema gordo con Iniciativa per Cataluña. Chamén a Joan Herrera, que era o que estaba negociando isto, moi preocupado, dixe, aquí sí que vão a ter un problema, pero bueno, teño os outros 2, isto vai ben, e entonces falei con ele e me di, mira, é que, sabes unha cosa, Fran, es que los benedictinos catalanes dependen mucho de París, e es un ala izquierda, desta orden. E nos han pedido que pongamos lugar de culto, que tampouco pasa nada. Dije yo, perfecto. No hizo falta convocarlos. En la ley está lugar de culto, tal como se quiso. Conclusión. El padre Anselmo, que es el abad de los benedictinos del Escorial, hizo muy bien su trabajo. Esto también forma parte de gobernar y de las leyes. Vamos ahora a outro lado, a máis alá da anécdota importante, 5 minutos só do tema da nacionalidade. Por que hai aquí tanto respecto do exilio no exterior? Pois primeiro porque o presidente e o vicepresidente do goberno dá unha xira en Sudamérica e promete expresamente aos exiliados en América que ele vai arranxar este problema, que van a ter o recoñecemento por unha vez por todas que se merecen e que ese recoñecemento non é só darlle méritos ás asociacións do exilio, intentar botarlles unha man, colaborar, senón tamén facer que moitas persoas que ao deixar España tiveron que renunciar expresamente a súa nacionalidade de orixe, senón eles, e este era o gran salto, os seus netos poideran recuperala. Iso é fácil de decir nun mitin, pero a hora de traballalo xurídicamente ten moitísimas dificultades, porque as cousas non son tan doadas, nin a historia de España é lineal. Hubo un cambio no Código Civil no ano 59 que nos foi a complicar moitísimo as cousas dende este punto de vista. Puxémonos a traballar e o primeiro que buscamos foi como efectivamente tentar que as persoas que habían perdido a nacionalidade como consecuencia do exilio puderan recuperala. Claro, en primeiras persoas era relativamente fácil. Eran fillos de españoles e ata aí as cousas foron ben. Os problemas viñeron cando queríamos dar o salto aos netos, cando seu pai non era, nin había tido a nacionalidade española. Este é o problema. O avó era español, o fillo era mexicano, ou argentino, o neto era argentino, pero quería, per salto, volver a recuperar a nacionalidade a que o seu pai expresamente tiña renunciado, e el nacira xa como doutro país.
Claro, isto supón primeiro falar cos sistemas consulares de outros países, administrar a información, e os primeiros datos que temos son bastante sorprendentes. Naquel momento, se falouse deso, non só os cayucos, nin o que nos colaba por a fronteira sur, en España entraba xente por todos os lados. O rexistro civil, cando despois foi a miña responsabilidade, o pude comprobar, tiñamos tantas peticións de nacionalidade española, estábamos a facer máis de 1000 españols cada día, novos, en algún momento, e o cálculo que tiñamos deste movimento da nacionalidade, empezaron a aparecer netos de galegos por todos os lados, porque o pasaporte español era un pasaporte comunitario, nunha época onde todo o mundo, non sería o mesmo facelo hoxe, pero naquel momento a presión migratoria era inmensa sobre Europa e especialmente sobre o noso país, co crecemento que tiña, en fin, todas estas cousas, e polo tanto era tal, e había un cálculo entre 800.000 e 1.200.000 persoas as que había que darlle a nacionalidade española. E algúns eran españoles daquel xeito, que tiña un primo, tiña tal, cual. Había un segundo problema, esta era a lei da memoria histórica. Por lo tanto, que era razoable, e así o quería dar a entender no seu momento o presidente do goberno, cando discutín isto con ele, era o exilio político. Pero que a grande maioría das persoas que estaban alá, xa non digo de galegos, o exilio era económico. Non marcharon porque foran perseguidos da guerra, iso era algúns. Marcharon porque tiñan fame, outros. Unha grande maioría. Nos primeiros anos da dictadura e despois da guerra. Como solventar ese problema? Porque cortásemos donde cortásemos, se nos quedaba mal. Aquí a oposición do Ministerio e o Servicio de Consulares, razoable, por eso estou explicando, é fundada, era enorme. A parte da incapacidade dos nosos consulados para xestionar todo isto, máis o Rexistro Civil Central. Tiñamos que reestructurar absolutamente todo o sistema, de feito se reforzaron as embaixadas, se reforzaron os servicios exteriores, fixemos un sistema informático para poder xestionar isto, e ainda así. Claro, cando vías La Habana, Cuba, 380.000 peticións. Media Habana debe ser galegos, todos, de un día para outro. Galegos, españoles, en fin, como comprobo todo isto? Se me poño moi fino nos requisitos e empezo a facer un test para tal, claro, a expectativa creada tamén era moi grande. Esta é a situación real do que tiñamos. Pois ben, hai nesta páxina, se que podo retornar a ela, un documento pequeniño, pero que nesta historia é moi importante, por eso quería volver, que é unha instrucción, unha mera instrucción, que é esta instrucción, non, equivoquei-me. Sí, tengo que volver atrás. Non, perdón, unha instrucción pequeniña, que está, aquí está, instrucción da dirección, digo pequena, non sei por que non a carga. Ya teño abaixo descargada xa, perdón. Está en PDF, non facía falta, para poder consultala, xa estaba. Vale, esta instrucción ten tamén o seu truco. Nunha parte moi pequena e moi disimulada está o acordo, digamos, entre a vontade política presidencial e, neste caso tamén, o secretario de Estado de Relacións coas Cortes que lle tocaba isto, e o aparato de exteriores de España. A clave está, bueno, deixei o PDF, está aquí, non? A clave está xustamente ao final de todo, como veredes, por iso a quero contar tamén, antes do formulario, que di, apartado de, a los efectos del ejercicio de los derechos de opción reconocidos en la disposición adicional séptima, se presumirá la condición de exiliado, esta é a clave, respecto a todos los españoles que salieron de España entre el 18 de julio del 36, esta fecha todos sabemos por qué, esta outra xa non recordo por que a puxemos, e el 31 de diciembre del 55. É dicir, que calquera que se fose para lá, entre estes anos, nós o consideramos exiliados ao efecto da lei da memoria histórica e non lle preguntamos se o é por razóns económicas ou por razóns políticas. Ese foi o acordo para poder facer isto. Sí, efectivamente. Efectivamente. O outro tema importante, o das abuelas. Nunha viaxe a Buenos Aires que tive, nunha reunión no Centro Galego, hubo unha queixa que se me fixo chegar e moi fundada, que era o tema, eles se chamaban das aboas, pero é ben interesante xurídicamente. Hubo un cambio do Código Civil español no ano 59 que di que a muller que casa con estranxeiro perde automáticamente a nacionalidade española. Claro, isto sí que era un drama.
porque cando a avoa casou porque era obligado para ter ela a nacionalidade e terse que casar co outro, a partir do ano 59, antes non, según o corte que facíamos, os netos desa avoa si podían acollerse a isto e outros non. Isto tivémolo que refacer e fixémolo nunha lei do ano 2011, que nesta páxina tamén se pode consultar, nunha disposición para arranxar, está aquí, disposición final sexta da lei, esta 20-2011, que foi o acordo desa promesa que tamén lle dixemos ás avoas que íbamos a arranxarlle respecto dos seus netos. E a última remato xa porque é longo. Fixemos un traballo no que os historiadores, as asociacións da memoria, os equipos de investigación que traballan sobre o terreo, sobre todo facendo probas xenéticas de ADN e demais, é imprescindible que en pouco tempo se fixe neste país. É certo que durante os anos 2006 a 2011 aproximadamente, o goberno de España só en subvencións a estas entidades gastaba 10 millóns de euros, en axudas para o encontro de fosas, documentacións, publicacións, etc., 10 millóns de euros ano. Evidentemente, entre 8 e 10 millóns de euros que salían do Ministerio da Presidencia, hoxe non sei se hai axudas desta natureza, o descoñezo. A lei di que hasta en caber, maiores ou peores, porque cando hai crise hai que axustarse o cinturón. Pero fixeron unha tarefa tan impresionante que nos permitiu ter, e acabo xa, unha base de datos, a primeira da historia de España, por iso quería enseñarlla, porque viviran a mesma sensación que tiven eu, cando a xente que traballou desto dentro do Ministerio de Xustiza, con toda esta xente que botou mans, asociacións, profesores, universidades, comunidades autónomas que colaboraron moito, outras non, etc., nos trasladaron toda unha información que nos levou a facer isto que pon mapa de fosas. Eu cando vin quedei sorprendido, pero máis sorprendido que vin cando tuven que amosar, antes de facelo público, algúns membros do goberno. Cheguei, como estón hoxe, ante todos vostedes, con un ordenador, con meu mapa de fosas, e fixen isto. Pulsei o mapa e dixen, xa temos o mapa de fosas. Ah, moi ben, tal, non sei que. Vómolo enseñar. Pinchei aquí e pasou isto. Vaise cargar. O mismo que me pasou ali, tarda un pouquiño, pero se carga, agardo. E o terrible desto foi cando veron o mapa. A primeira reacción, xa vos lo adianto, foi isto non se publica. É o que nos faltaba, que isto pudese entrar todo o mundo a andar nel e a poder comprobalo. Agardo que o cargue, non sei que lle pasa, no meu vai bastante máis rápido. Este é o mapa de España e aí tendes o mapa de fosas de España. Este é España. E nos falta algunha información. O que está en roxo, con eses banderín, por suposto, o mapa podes ir ampliando, ten posicionamento, os mapas son os do Instituto Xeográfico Nacional e un pode ir visitar, porque ten latitud e longitud, o estado, e toda a información de cada unha destas fosas, hasta as persoas identificadas que están aí. É bo que se utilice, por eso quería amosar. Costou un pouco convencelos algúns membros do goberno e do Partido Socialista de que isto era unha ferramenta fundamental de traballo. Está aí, dáselle pouca difusión, por iso quería que a coñecera. E se eu von riba de calqueira destes puntos, por exemplo, neste, von ao show, veredes que automáticamente se me ubica e me di número de fosas exhumadas total, parcial, número de rexistro tal, Fuente Guinaldo, localidade Ciudad Rodrigo, Salamanca, tipo tal, víctimas 14, máis detalles. Von a máis detalles e me vai dicir quenes están aí, por que morreron, cando morreron, en que circunstancias, que información temos sobre eles. E isto está hoxe ao alcance, gracias a políticas públicas do coñecemento de calquer español ou de calquer non español que quera saber algo máis sobre a nosa propia historia. Tarda un pouco en cargar, pero aparecerá. Bueno, aquí está, número de víctimas, familiares, pon as asociacións que nos deron a información, como conectar con elas. En fin, tiña que aparecer aquí un cuadro. Está outra vez en descargar, perdón, que non me non o vais. No, pero eu creo que esta é unha instrucción que tiña de antes. Vou cancelalas. É unha instrucción anterior, pero me está evitando, claro, está descargando estas cousas e vai máis lento como consecuencia desto. Bueno,
que o podedes, en todo caso, facer, quería, sinceramente, co virades. Por suposto, este mapa de fosas, como vedes, podese ampliar, dá o estado, as amarelas son as trasladadas ao Val dos Caídos, as roxas as que están exhumadas total ou parcialmente, e as non intervidas, que sabemos que hai, pero están sin tocar, porque hai problemas co propietario, porque hai un embalse, porque hai moitísimas cousas e están en fase de investigación. O sistema que había establecido é que os mesmos que nos deron e nos axudaron durante 2 anos e medio a coordinar toda esta información, nos la seguiran suministrando, manter contacto con eles e ir ampliando. Porque o máis importante deste mapa que vedes non é tanto isto, senón isto outro, o buscador de fosas. Un pode poñer aquí o nombre de un parente seu que sabe que morreu na guerra civil ou na dictadura e se está en algunha destas e o temos localizado dirálle onde e cando. A mí isto sí que me parecía case máxico. E podemos dicir, mentre foi un ministro de Xustiza, que entre 1.400 e 1.600 persoas en España localizaron, porque mo escribiron persoalmente, localizaron a parentes utilizando este sistema de comunicación da sociedade da información. Puxeron o nombre do tío que non sabían que tal e encontraron, por exemplo, moitos galegos, sorprendeume a cantidad deles que hai mortos na zona do Levante. En fosas que están na costa levantina, en Valencia especialmente, etc., etc., que non sabían deles. E gracias a este instrumento, por lo tanto, sí que era moi importante seguir perfeccionando, seguir traballando e que non aparecese como hoxe como unha novedade. Porque a novedade é como quedou, señal de que me temo de que o pouco máis se estivo a avanzar. Quédanos moito por facer, intentei só contar algunha das moitísimas cousas en torno a esta lei que xenerou, e remato xa, unha verdadeira política pública en todos os sectores e de colaboración institucional, concellos, comunidades autónomas, arquiveiros, universidade, para levar a cabo. E as cousas iban razoablemente ben e hoxe están, na miña opinión, no olvido. Moitas grazas. A ver, como máximo 10 minutos. Sí, así. Bueno, venga. Si hay más preguntas, las haréis todas y luego contesta. Sí, pero que las hagan todas, quiero decir, que luego contesten. 1, 2, 3. 3, pues sí, de momento, ¿no? A ver. A miña primeira pregunta, que creo xa anticipache un pouco a resposta, por que se puxo de data final o período que considerastes do exilio? Para mí sería moi interesante saber por que foi esa data final, e creo que dixeche que non... No, sei que hai unha razón, o que pasa que neste momento non a lembro. Sí, foi a ONU, foi a data das Nacións Unidas. Sí, señor, efectivamente, sí que mo dixeste antes, sí. Foi a data das Nacións Unidas. Outra pregunta é que xa cando ao fin e ao cabo era unha decisión política, deixando ao marxe o compromiso ideolóxico que tería o vosso goberno, demostrou que o tiña por recuperar a memoria destas persoas, nunca se puxo, ou se se puxo non me vas decir, non sobre a mesa a oportunidade política que vos supoñía, que podíades conseguir milleiros de votos novos. Sabíamos todo o contrario. Íbamos a perder moitísimos votos, e así foi, como consecuencia desta lei. O decirlle á sociedade española co chip que ainda ten, gran parte, non a xente máis nova, pero non só votan os máis novos, ademais, desgraciadamente, hoxe ao sistema democrático non se achegan precisamente a votar a xente máis nova, é parte desa abstención que medra cada día máis. Esta lei era moi fácil para a dereita, queredes abrir o pasado, ese sentimento de o perdón xa o tivemos no seu día, a santo de que remover, para que volver a falar de, eso existe. E eso sabíamos que nos iba a custar perda de votos, e eu creo que sí, foi así. A esquerda nunca lle iba a parecer dabondo, por un lado, iba a decir, vos apoyamos, pero é pouco, queremos máis, e tiñamos un bloque da dereita moi monolítico, moi compacto, que ademais facía unha oposición, lembradeo, moi forte ao goberno, un goberno que non ten maioría absoluta, que ten que poder gobernar, e de feito, isto sale ca vontade do PSOE, CIU, que non é belixerante nin nun plano
nin noutra, un pouco indiferente, e polo tanto tal, e o PNV que foi bastante razoable. Os partidos de esquerda se sumaron, sin eles non tería lógica, digo, Esquerra Republicana e Iniciativa per Cataluña, sustancialmente, esta lei, teníamos que telos dentro, por razóns políticas, pero sabíamos que isto non nos iba a aportar, e cada vez que tardá, subía arriba. Porque hai outro gran tema que non saquei, Companys. Vale? En todo este debate. Eu tive o grande honor, porque é un grande honor, é casualidade que un sexa ministro de Xusticia, de entregarlle en México a neta de Companys a declaración de legitimidade que eu mismo redactei, porque me tocaba facela, non falamos deso, despois se queredes en 5 minutos, donde o Estado español recoñecía expresamente, o ministro de Xustiza, en representación de todos os españoles demócratas, o que vemos a decir aí é que el foi inxustamente asesinado por un consello de guerra que non era consello nin tiña nada que ver ca xustiza, que non sabemos como rehabilitar a súa familia por esa injustiza histórica, e a verdade é que a familia emocionouse moitísimo, e é cando un comprende a importancia persoal que ten este tipo de lei. Con ele estaba a comunidade do exilio político en México numerosa, no caso español, e foi dos momentos máis emotivos que viví, porque a esquerda e a Esquerra Republicana querían unha sentencia porque dicían que este documento que emite o ministro de Xustiza en aplicación da lei era, dicían eles, un papeliño, un diploma. Ese é un diploma, pero non vale xurídicamente. Non, como que non vale? Tramitamos máis de 2.700 aproximadamente, e ese diploma o ten a familia de Companys, pero para que veades o alcance desta lei. E tamén yo entregamos, imaginade o que podía pensarse neste país, ao irmán de Moncho Rebollas. É dicir, eu mesmo xo entreguei. Por lo tanto, mirad, isto chega hasta as víctimas do franquismo último. E o fixemos. E había xente que dicía, como fagades eso e tal? Non pasou nada. A xente quere reconstruir a súa propia vida. Non nos preocupemos tanto. E ese era o máis difícil de facer con esta lei. Por tanto, nunca se pensou como un elemento político. De feito, foi vencer un presidente, por decirlo así, parte das resistencias que o propio aparato do Partido Socialista tiña por esta lógica, os maiores do Partido Socialista, que creían que isto solo nos iba a traer disgustos. A ver, Fran, seguimos. Las dos preguntas y luego contestas. Sí, perdón. A ver, sí. Bueno, ciertamente hay muchísimas cosas para discutir y para dialogar con la ponencia de Tito, espero hacerlo a la tarde. Pero a mí me queda algo un poco claro, no sobre el marco general de la ley, más allá de que es difícil percibir que una ley no tiene intereses políticos, que es algo que no aparece aquí, o sea, una ley que hace perder votos probablemente en algún sector los hará ganar también en otros. O sea, no tiene intereses políticos del que promueve la ley, más allá de los valores morales, etcétera, etcétera. Bueno, eso es una discusión. Mi pregunta va a otra cosa que es más puntual y propone un ejemplo comparativo. En 1992, el gobierno italiano, impulsado por la derecha, sustancialmente, aprobó una ley que otorgaba la posibilidad de la nacionalidad casi a cualquiera que pudiese demostrar que era descendiente de Julio César, para acá. Una ley de una enorme amplitud. Lo que a mí no me queda claro en el caso español, y a partir de la exposición, no, porque quizás yo no lo entendí bien, es en qué cambia la ley de memoria histórica con relación a la adquisición de la ciudadanía española con respecto a las leyes preexistentes. Y esto no me queda claro porque si la observación es, mirándolo desde el caso argentino, si la observación es las personas que habían renunciado a la ciudadanía, en el caso argentino eso no se verifica más que en un porcentaje que está entre el 1 y el 2% de los inmigrantes, porque no había ningún requisito ninguna exigencia, para renunciar a la ciudadanía. Y del mismo modo, si yo no entendí mal en un pasaje de la exposición, parecía implicar que los hijos
habían renunciado a la ciudadanía. Los hijos no habían renunciado a la ciudadanía. Los hijos eran argentinos. Había una renuncia a la ciudadanía española. Entonces, mi pregunta apunta es, este universo, a lo mejor Carmiña también puede dar una respuesta a esto, este universo, o los especialistas en migraciones que hay acá, se amplía sobre qué, específicamente sobre qué grupos de inmigrantes, de descendientes de inmigrantes. Y otra pregunta que era Alfonso. Yo quería saber, en relación a la retirada del monumento a las brigadas internacionales por orden de los tribunales, si a usted eso, por ejemplo, le parece algo simplemente en cuestión a la legalidad, o si simplemente muestra que, por ejemplo, la ley de memoria histórica en realidad no ha sido eficaz y que... De la memoria histórica. Repite la pregunta. Es que no te oí bien, perdóname. En relación con la obligación de retirar el monumento a las brigadas internacionales que ha habido estos días, o sea, el Tribunal Superior de Justicia ha ordenado a la Universidad Complutense retirar el monumento a las brigadas internacionales. ¿A ustedes eso le parece que es algo simplemente de acuerdo a la legalidad o muestra en parte la ineficacia de esta ley de memoria histórica en relación con la sociedad española y con los demás poderes públicos que siguen anclados en cierto pasado? Bueno, Vale, comienzo por... venga. Bos días. Hola, eu só quería preguntar unha pregunta que ten relación coa actualidade e coas consecuencias da lei políticamente. Tendo en conta a súa condición de político, cal é a súa opinión sobre o caso de Garzón? Hai quen considera que é a última víctima do franquismo. Vostede que opina? Vale, comezo pola primeira das preguntas que xa é imposible casi. Claro, a primeira non anotei, a da rapaza esta, así xa que la Sí, no, ella la contesta. Lei, interés político, sí, había un interés político claro, cumplir un programa de goberno. Había un interés político claro, se dixo como programa electoral e se levou a cabo, por eso se fixo. Como se levou a cabo a lei que considera en España, e non sabíamos cal iba a ser o impacto nin o resultado, e foi moi debatida. Pero tan debatida, digamos, dentro do Consello de Ministros e, polo tanto, dentro do seno do Partido Socialista tamén, no seu día do matrimonio entre persoas do mesmo sexo. Unha cousa é a campaña electoral e facelo, e outra cousa é tomar decisións cando non tes maioría absoluta e negociadas. E claro, cando un ten maioría absoluta, fai así e vota. Cando non hai que xestionarlo. E hai que ver as capacidades, porque a política ao final é o arte de facer posible o necesario. E nós sabíamos que esta lei, tiñamos un compromiso, tiñamos que sacarla adiante, iba a ser moi difícil de xestionar, fixémolo. E ademais creo que se fixeron moitísimas cousas, e que saliu ben en general, porque o PP unha vez aprobada a lei, que viu que aquelo non era algo que tal, quedou relativamente tranquilo. Outra cousa que non teña interés. Pero a dereita española ao final viu que aquelo era unha cousa razoable, o criticaba porque tiña que facer oposición, pero que ao final era unha cousa asumible. Tamén esa xestión a fixemos, por suposto, porque forma parte da xestión política, de ir explicando que o que hai aquí non pretende tirar con todo, que se pretende buscar información sobre o noso pasado e atender esa intimidade das persoas. Por lo tanto, utilización política dese sentido toda. Queríamos impactar sobre a realidade, queríamos cambiar algo, queríamos que España tuvese unha lei de memoria e que pudésemos ser normalizados como é Alemania, como é Francia, como é outros países respecto do seu pasado. Porque aquí, con este perdón católico, e o digo expresamente, non normalizamos o verdadeiro perdón cívico que ten unha sociedade democrática. E había que facer. Ora, que porque iso nos fose a dar votos, e os podía dar a Izquierda Unida probablemente porque iba a rentabilizalo moitísimo máis. A Esquerra Republicana moitísimo máis. E nós sabíamos que íbamos a ter o desgaste da dereita que iba a facer o seu papel. Por lo tanto, era a típica lei, digamos, sándwich, donde como te dan polos dous lados, ao final, solo a xente chega a unha conclusión. Para que se meten nesto, vaya marrón, vaya follón. É así. Esa é a percepción que ao final se teñen, e o digo como político. O segundo tema, o tema non é de todo exacto. En Argentina, cando un ten 18 anos, se se queda ca nacionalidade argentina, renunciou a española, sendo fillo de español. O que pasa é que é unha renuncia legal tácita. Claro, moita xente non o sabía, pero é así. Podo asegurar. É dicir, aos 18 anos un ten que elexir fillo de españoles.
ou de española casado con Argentina, depende do momento, porque, como digo, hai un antes e despois do ano 59. E moitos deles non o sabían. Naceron, eran argentinos de nacemento, pensaban que iban a ter doble nacionalidade sempre nestes casos, e non é certo. Ao ser maior de edad, pumba. De feito, hai persoas que viñeron a facer o servicio militar a España para poder conservar argentinos a nacionalidade española. Por tanto, iso é así. As legislacións son máis complicadas, con México é distinto, con Uruguai hai matices, por lo tanto, non podemos generalizar. O que sí lle podo dicir é que perto de 600.000 persoas da área iberoamericana onde houve exilio español como consecuencia da guerra, hoxe teñen a nacionalidade española gracias a estas medidas. Cerca, 500 e pico mil, aproximadamente. E haberá xente que o siga pedindo aínda a día de hoxe e desconezco a información. Por lo tanto, moitísimos netos e fillos de españoles no exilio poden ter hoxe a nacionalidade española con todas as necesidades de xestión dificilísima dos servicios consulares e o magnífico traballo que fan cos outros estados que tamén teñen a súa legislación. E o problema das aboas, como digo, non nos habíamos percatado, porque é un efecto que se daba especialmente na Argentina, pero non, por exemplo, en México. Porque o impacto da reforma legal do Código Civil do 59 sobre as legislacións dos países foi distinto. Por lo tanto, aí tamén había unha diferencia. En canto a retirada de monumentos, etc., en aplicación da lei da memoria histórica. Aquí hai interpretacións dos tribunales de todos os xeitos, pero basta con ler a lei para comprender o que quere dicir. A retirada de monumentos son aqueles que afrontan os valores que a democracia española hoxe defende. E eu dubido moitísimo que as brigadas internacionales foran contrarias aos valores dunha sociedade democrática como España. Con eso creo que digo bastante sobre a opinión que me merece esa resolución. E a lei vai de principio a fin, podedela ler, é moi cortiña, na mesma lógica. Non pode haber monumentos nin feitos de cousas que foron feitas contra a legitimidade de un Estado. De feito, esta lei dalle a nacionalidade española a todos os brigadistas internacionales. Para mí foi un orgullo poder facelo con algúns deles ou estar no acto. A grande maioría xa non existía. E moitos non podían ter a nacionalidade española porque a lei exixíalle a renuncia da súa nacionalidade de orixe. E tivemos que cambiar a lei, o fai esta lei da memoria histórica, para que puderan ter doble nacionalidade e, polo tanto, ser americanos e españoles, norteamericanos e españoles, franceses e españoles, e é certo que para eles só foi a honra, pero que eu creo que España, os españoles, lle debíamos de dar a todas esas persoas que viñeron aquí, deixaron a súa casa para lutar pola liberdade dos españoles. Claro que o merecía. Por eso non entendo algunhas sentencias dos tribunais de xustiza. E a última pregunta, e remato xa. Este é o do millón, claro, a máis difícil. É moi difícil explicar este primeiro asunto. Non vou falar dos 3 casos Garzón, porque abríronse de repente apareceron 3 causas. Non digo nada máis, casi no tempo sucesivas, e iso ten unhas claves distintas. Céntrome na relación xuízo de memoria histórica, intervención dun xuiz de instancia neste asunto. Un pode abrir unha instrucción cando hai denuncias fundadas sobre actos ilícitos cometidos ao longo da guerra e que queres averiguar se houve asesinatos ou non e se son susceptibles de ser condenados. Paréceme ben. Paréceme ben tamén que alguén lle diga a ese xuiz: oye, hai unha cousa que se chama Lei de Amnistía do ano 77, que como xuiz debes ter presente, nada máis, que sigue, pero que sepas que existe. Hasta aí van ben as cousas. Ahora, o día que dictas unha providencia para poder seguir, para que se impute o general Franco, a min iso resulta moi difícil de entender tamén. Me explico. Eu abrir unha imputación penal, unha investigación penal sobre alguén que non existe, non digo, o dereito soporta todo, pero pareceme moi difícil xurídicamente de explicar. Dito isto, non creo que eso sexa constitutivo de delito. E afortunadamente non se dixo. Ao final, por isto non fui imputado. É dicir, dende o primeiro momento nunca entendín que eso pudera ser causa de delito. Agora ben, se eu de repente a mí se me ocurre agora porque alguén me di que, pois non sei, que algunha persoaxe ilustre da historia de Galicia cometiu un delito no ano 1817, digo, abrir un asunto penal,
chamaríame, bueno, xurídicamente bastante difícil de explicar. Por lo tanto, eso tamén hai que telo en conta. É o comentario que podo facer. Non entendín, yo dixen a Baltasar, esa providencia da apertura dun xuicio xeneral, porque esa é unha causa xeral, a través dun xulgado de instrucción, non o entendo, non o entendín nunca, como tampouco entendín que eso pudera considerarse unha prevaricación. Tampouco o entendín. Bueno, Pois, non hai máis, gracias. moitísimas gracias a todos.